fusión entre determinadas cidades e deixan fora a vilas e a pequenos povos, están definindo un modelo de poboación. E mire, non existe. Non existe. Vostedes están plantexando para darlle máis negocio ás empresas ampliar carrís en Vigo, na Ponte Pasaxe da Coruña. Están ampliando eso porque, según os seus cálculos, vai aumentar a movilidade, van aumentar, seguir aumentando os coches que entran en Vigo e na Coruña. Como pode ser posible isto se hai políticas de movilidade, de transporte colectivo? Como casa unha cousa con outra? Non, é que vostedes siguen nas mismas. Anuncios, anuncios, pero ninguna realidade. Para largo me lo fiáis. Un estudio que probablemente será preliminar para darlle largas a un servicio que, ademais, non se aproba por intereses económicos claros. O servicio a Coruña-Ferrol é un servicio que se podría poñer de xeito competitivo para a xente e ser utilizado con moi pouco coste. Eu podría aventurar un coste similar ou bastante menor do que pode ser a ampliación da Ponte de Rande. Poderíamos ter en servicio un servicio de cercanías entre a Coruña e Ferrol, que recoñece unha poboación de perto de 600.000 persoas, pero non interesa porque hai intereses económicos para frenar este tipo de iniciativas e que nos descoñecemos. A realidade é que fora do BOE e da creación dun servicio de cercanías virtual totalmente, pois estou rematando, por favor, pois creemos que na realidade en cercanías o Partido Popular fai política virtual.